Parabéns, Alfonso Rueda. A túa obsesión contra o galego Co lingüismo armónico. está a dar resultados. Ven de lonxe, xa a padecimos en 2007, cando erades oposición. Usaste la lingua como arma electoral e creastes con mentiras miserables o ataque máis virulento contra o galego desde o franquismo. Ti, que inventache lo da imposición del gallego. Pero o que non poden facer é imposicións. Ti, que fuches da man da ultradereita para te manifestar contra a nosa lingua. Ti, que votaches contra os dereitos das persoas galegofalantes. Alfonso, podes estar orgulloso. Conseguiche lo que querías. Que un terzo de nenos e nenas non saiban falar a nosa lingua. Que o uso do galego retroceda na infancia e na mocidade. Ese é o resultado do voso decreto do ano 2010. Mais, Alfonso, non te confíes. A pesar da túa fobia, o galego ten futuro. Escribiu Rosalía: "Que cante e que cante na lingua que eu falo". Iso queremos. E o 23 de febreiro encheremos as rúas de Compostela en favor da lingua que nos une.